Bueno, pois como andamos moi fora de tempo e eu son, non vou dicir o responsable, pero o culpable de estar aquí, por insistirlle a Edelmiro, Mar e a Jorge que presentaran. O primeiro que quería decir, bueno, vou intentar ser moi breve, pero o primeiro que vou dicir é que vendo as vosas presentacións creo que é moi necesario facer este tipo de eventos. Podíades ter pasado en particular vos os dous os 4 anos do proxecto europeo, non coñecer máis que o que me contes en conversas de pasillo, e me parece enormemente interesante e daba para... non estamos de feito demorando no tempo porque daba para falar en moitísimas máis cousas. Eu o último dos casos en particular do proxecto que coordina Jorge, que presentou anteriormente, e é moito máis específico, é un artigo aínda en fase de revisión, pero bueno, algunhas das cuestións que analizaremos, o que se mencionarán, entroncan con bastante do que se estuvo falando, cuestión de mobilidade, de provisión de servizos en espazos rurais, etc. Nace a idea, cando estou en Canadá de estadía, con Vic, un dos coautores, o se Vic, bueno, ali en Toronto xa está máis agora en cousas que venden máis, ademais, académicamente, de tema xeopolítico, Ucrania e todas estas cousas, pero de antes, pois este home estaba no sector público en Saskatchewan, que igual non me sona, a mí tampouco me sonaba, pero unha das zonas máis rurais de Canadá, e ten liñas tamén de investigación, entón surde a idea de aproveitar o que por outra parte foi unha desgracia para todos, pero tamén foi un experimento natural para moitas cousas, que o impacto do COVID, e entroncalo co proxecto de Jorge, co proxecto do SMART. Falaba antes Jorge da provisión da rehabilitación de espazos no rural para a provisión de servizos públicos ou privados. Entre as tarefas e onde estaba o noso grupo e desde o punto de vista da lógica económica da provisión desos servizos privados, pois unha das cuestións é cuestións de escala, de proximidade, de mobilidade para poder prestar determinados servizos neses espazos rurais rehabilitados. E todo eso que se propón neste estudio, en la que o SMART é máis a nivel, xa ni siquiera galego, casi máis a nivel local, o estudo facemos a nivel España, aproveitando agora mencionaré tamén a oportunidade que representou este estudo basado na telefonía, de mobilidade basado na telefonía do INE, e tamén do meu expertise, que intentar aquí, agora que aproveito que está por aquí Paulino, intentar levar máis a econometría regional, que sempre que facedes ese tipo de cousas no grupo, e outro día que facedes o seminario tamén con expertos de Valencia, de Extremadura, sempre se fan traballando con estadísticas a nivel máis macro, aos contables, os que tenemos con información contable podemos chegar en Europa en particular, onde a información das empresas privadas e tamén pública nos registros mercantís, pois analizar, chegar hasta ese nivel de detalle. Entón, a pregunta de investigación é en que medida aproveitar ese impacto do COVID e as restriccións de mobilidade que implicaron, primeiro quedar na casa todos encerrados e logo limitacións de mobilidade, en que maneira afectaron a empresas de distinta tipoloxía en entornos rurais. O que facemos é primeiro analizar o impacto sobre a mobilidade, o describir a partir desa información que consiguió o INE, e logo ligar ese impacto ás empresas pequenas, canto máis pequenas, máis ligadas están ao territorio rural en concreto. Entón, centrámonos nas empresas pequenas e tamén facemos unha taxonomía por industrias en función de algunhas preguntas de investigación que agora detallarei. E a principal contribución que nos llevemos ao artigo, que repito, ainda está en revisión, é precisamente esta metodoloxía moito máis cuantitativa que o que se explicou antes, e tamén moito máis específica de identificando para pequenas empresas que operan en entornos rurais, identificando para que tipo de industria se poden facer preguntas de investigación un pouco máis específicas. Bueno, xa non entro polo índice, vou ir rapidamente a describir as hipóteses. A metodoloxía é máis cuantitativa, pasarei moi por riba e irei máis que nada a describir os resultados e logo un pouco unhas conclusións. Entón, sobre a literatura, aproveito cuestións que se falaban antes aquí. Primeiro que revisamos son os dous enfoques, cando se fala de desenvolvemento rural, de que vai primeiro. Falaba, creo que era Jorge, da correlación ou da causalidade, de que vai primeiro, se os
bueno, se quere desenvolver, ou podes incluso explicar o despoboamento, se a xente marcha porque non hai oportunidades, ou a xente queda no rural porque si hai oportunidades, ou onde ainda quedan personas podes desenvolver, non? Que sería o jobs versus people. Entonces, o noso enfoque metodolóxico seguiría o enfoque da residential economy, é dicir, a enfoque residencial. Naquelas áreas rurais onde permanece poboación habería demanda para traer servizos, non? Segunda cuestión, hai moita literatura sobre esta historia da mobilidade, en o que chaman a literatura de Transport Economics. Hai moitísimo e se revisa nese artículo, pero nos, bueno, moito máis ou máis desenvolvidos a partir do impacto do COVID, que hubo bastante boom de literatura, e en particular o que nos interesa a nos é a literatura que se centra no impacto sobre os pequenos negocios que operan no rural. E aquí hai unha dicotomía que, como viña de Canadá, de discutir isto con Vic, en Estados Unidos e en Canadá hai moitos estudios deste tipo a partir do COVID, pero claro, non teñen información das compañías privadas, porque alá esta información sí que non está disponible, ni con información contable e financiera das empresas que cotizan en bolsa. Entonces, tenden moito máis a surveys. E aquí, pois, os que facemos de economía regional, pois non se traballa tanto con información financiera, co cual eu creo que é un campo que a mí, polo menos, me vai permitir explorar nos próximos anos este enfoque. As hipóteses: primeira, o impacto do COVID e das limitacións, das restriccións de mobilidade serían maiores para aquelas empresas que están, microempresas que operan en entornos rurais, dirixidas a demanda local. Logo veremos como definimos a demanda local no rural e que tipo de empresas prestan servizos ou produción para a demanda local. O segundo, ademais, nos interesa definir dúas tipoloxías opostas de empresas, que serían as que teñen máis capacidade de digitalizar, ou a naturaleza dos servizos e da actividade que desenvolven sería máis digitalizable, e as que terían máis problema para asustar o nivel de emprego ante unha caída de actividade. Para a economía no ano 2020 e a que empresas poden asustar máis niveis de emprego, ademais con todos os apoios públicos que houve no momento, e tales é moito máis difícil ou incluso imposible, non? Entón, as que teñen máis acceso á digitalización, o impacto sería menor, as que teñen menos capacidade de asustar o emprego, o impacto do COVID sería maior. E a que máis especificamente traballa os datos de mobilidade do INE, que agora vos comentarei, e a que analiza en que medida, e aquí aproveito para decir que está Elmiro por aquí, deixo de falar de mobilidade, cando lle pido a Elmiro un pouco consello sobre o traballo xa medio facer, me dice que tal e como está definindo mobilidade é moverse dun territorio a outro, e aquí o que estamos realmente analizando é en que medida as restriccións de mobilidade fixeron que houbera máis poboación nalgúns concellos do rural. Entón, falamos de retención de población. Tampouco encontrei un concepto máis ortodoxo, máis usado. Aquí a idea é, antes do COVID, hai de luns a venres principalmente, moita menos población do rural, por xente que ten incluso a segunda residencia no rural, primeira no urbano, ou que fora, vale? E que isto, co COVID no ano 2020 e no 2021 incluso polas restriccións de mobilidade, pois hai zonas rurais en España que aumentan de población, ou dito de outra maneira, que perden menos población por motivo de mobilidade ante as restriccións, non? Entón, aquí que nos interesaba ver que si as empresas orientadas a esa demanda local efectivamente se beneficiaron destas restriccións de mobilidade de COVID, basicamente. Da metodoloxía paso moi rápido, onde que sí que menciono a cuestión do INE. Isto casi foi un chiripa do INE, porque a primeira vez que fan este estudio de mobilidade baseado na telefonía móvil, que foi Jorge tamén que me deu o toque de, oye, temos estos datos, a ver se podemos facer algo con eles, en novembro de 2019. Entón, a primeira vez que se empeza a analizar isto da telefonía e da mobilidade a través da telefonía en España, pois coincidiu que foi 3 meses antes do COVID. O sea, isto que fora en abril, máis ou menos, que nos encerraran a todos, se non recordo mal. Marzo, pois mira. E de feito, hai esos datos previo a marzo, hai prácticamente esos datos en novembro, porque foron algo experimental que estaban montando, e cando chega un cierre, entonces aí dicen aquí experimento natural ideal, a partir de que fixeron pues, casi con unha frecuencia diaria ou polo menos semanal, máis de 2 ou 3 observacións semanais en toda España. Entonces, eso, temos unha cantidad de datos aí para interpretar que o que está acontecendo e o ligamos en dous pasos. Primeiro, describir ese impacto sobre a retención de población no rural,
e o segundo, relacionar esa creación da poboación rural cos resultados das empresas. Usamos 3 modelos econométricos que xa non me paro porque agora o describirei. Comezamos, isto digo, unha metodoloxía moi cuantitativa de collemos toda a base de datos de empresas que operan en España, en toda España, que nos sabe, bueno, empresas como o que queremos ir as microempresas e que non pertenecen a grupos, se pode ter unha pequena empresa, porque é o grupo Telefónica, esa non nos interesa. Entonces, empresas independentes, máis de medio millón, e logo o limitamos ás que teñen información contable disponible, ingresos de menos de 10 millóns de euros para caracterizadas como micro ou pequenas empresas, e eliminamos 5.000 que non había geolocalización en Xavi, porque ademais necesitamos saber en donde operarían. As agrupamos en base ao seu CNAE en 20 industrias, e caracterizamos, porque logo van a ser as hipótesis que vamos a definir como as que orientadas á demanda local, seguindo varias referencias da literatura, pois a distribución minorista, hospitality sería hostelería, hotéis, restaurantes, etc., construción inmobiliarias. Ese sería un pouco o núcleo do cando logo testemos, e logo tamén para robustness ou para robustez dos resultados que mencionarei máis adiante, introduciríamos tamén os pequenos concesionarios de automóvil, utilities, que sería distribución de enerxía, e pequena obra de enxeñería, máis tamén de pequena empresa, non? As industrias onde é máis fácil o traballo digital serían todo o que teña que ver coas TIC, as que estén clasificadas en CNAES TIC, o financeiro e os servizos profesionais, e engadiríamos tamén os servizos administrativos e empresas ligadas ao sector público. E o que máis nos costou caracterizar en base á literatura é cales serían os sectores onde é máis difícil asustar emprego. E aquí, tanto basado na experiencia de Vic en Canadá como en estatísticas en España, sobre todo de seguridade social, o que principalmente identificaríamos serían os que hai un alto elemento de autoemprego, porque non hai capacidade de adaptar o emprego nese caso, e os que necesitan unha interacción física, como por exemplo pode ser o transporte, onde necesariamente tens que levar o produto ao destino. Entonces aquí acabamos caracterizando as empresas de transporte, servizos profesionais, que normalmente tamén son pequenas historias, etc. E os de artes, hai un grupo CNAE un pouco máis diverso de artes, ocio e outros servizos. E por robustness aquí engadiríamos agricultura, real estate, inmobiliarias e outros servizos administrativos. De toda esa base de datos e caracterizada por industrias, filtramos primeiro os que estén operando en áreas rurais. Aquí tamén, con Edelmiro adiante, me daría para debatir o que é unha área rural ou non. Hai 20.000 caracterizacións, seguramente aquí, simplemente por unha razón dos datos de partida, os caracterizamos as áreas rurais en función da información do INE. O INE ofrece os resultados, ás veces por agrupacións de concellos máis pequenos, e o mellor en concellos como Barcelona, pois desagregados por barrios. E algún deses barrios, porque por exemplo pasaba en Lugo, pois algún barrio de Lugo collendo Friol, por exemplo. Entonces, ás veces logo se verá no mapa, pois pode haber zonas que vexades como claramente están nas zonas periurbanas e non as estamos considerando porque mellor nos datos do INE de mobilidade están entrelazadas coas cidades, e outras zonas, vemos calvas máis amplias, pois mellor polo tamaño do concello en cada sitio. Tamén chama a atención cando veremos no mapa o caso de Extremadura, que se perden bastantes observacións. Entonces, filtramos en 1859 mobility areas, ou a mobilidade do INE, que caracterizamos como rurais desa maneira. Filtramos 244 dese medio millón de empresas, e para poder traballar cun volume de datos xestionable, facemos unha mostra balanceada por provincias e por esas 20 industrias que caracterizamos antes. Nos quedamos con 30.000 observacións de 10.000 empresas. Observacións anuais, porque imos traballar, solamente poñemos tamén do 18 por unha cuestión de cálculo de variacións, pero 19, 20, 21, antes, durante e despois do COVID. Entón, este sería o que vedes de color, sería o que definiríamos como áreas rurais. Por iso digo que a mí me chama a atención
pois o caso aquí de Extremadura, que me imagino que polos concellos máis amplios e collendo pois todo que se Badajoz, Cáceres, Plasencia, Mérida, pois o mellor aí se escapa bastante. E que digo porque quen vexa, se ven Vic e mira este mapa, pois pensaría que as zonas urbanas de España son Extremadura e Cuenca. Pero vamos, quitando eso, e aquí Barcelona casi non se nota, pero prácticamente por la costa, pero quitando eso se ve claramente cales serían as áreas rurais, e o mapa de esquerda as que en verde, as que gañaron ou as que perderon, vamos a decir mellor, as que perderon menos población ante as restriccións de mobilidade. É dicir, antes do COVID habería moita población que mellor entre semana vivía ou durante o día, porque o mecanismo este do INE o que fai detectar onde estás durante o día, entonces traballaría ou viviría en días laborables en áreas urbanas, e chega o 2020 e está en zonas rurais. Entón, claramente no ano 20 hai un aumento de poboación residente durante o día, de poboación diurna en casi todas as áreas rurais de España. Casi a única onde se notan resultados opostos é o País Vasco, incluso a nivel cuantitativo. Pero tamén chamamos máis atención que logo no 21, cando se empeza a abrir toda o... Bueno, hai máis restriccións de mobilidade, pero se empeza a abrir, bueno, xa no 21, incluso xa bastante avanzado no 21, bastante poucas restriccións, e, sin embargo, boa parte do rural de España, e tamén se ve, por este caso de Galicia, sigue gañando población, ou sigue perdendo menos población da que perdía durante o día antes do COVID. En concreto, que os datos o tedes aquí debaixo, gañaría un 13, a media, gañaría 13 puntos, é dicir, unha zona rural promedio tería o 70% dos seus residentes, algo menos, durante o día antes do COVID, e subiu 81 e seguiu subindo 83, e ademais, cando se analizan pois por os distintos percentiles, a maior parte dos concellos do rural de España ou das áreas de mobilidade que, como traballamos aquí, gañaron poboación, prácticamente 90%, incluso tamén no ano 2021 seguiron gañando ou retendo poboación. Entonces, bueno, dai tamén que surda o interese por comprobar que pasou neste caso coas empresas que operan nese territorios. Cando a análise se fai a nivel agregado, que este primeiro modelo, se ve claramente na gráfica de arriba a esquerda a caída de ingresos das empresas no ano 20 e esta recuperación no ano 21, e esta caída de emprego aparentemente menor e a recuperación no ano 21, vale? É dicir que hai máis poboación no ano 2020 residindo no rural, pero a caída de ingresos isto tamén será general en toda a economía, as rurales e urbanas, e logo hai unha recuperación do 21. En todo caso, agora veremos, vou pasar, vais a ver mellor aquí, cando facemos o modelo econométrico observa resultados significativos cando se interpreta a variación da población, cando se interpreta o impacto agregado sobre os ingresos das empresas e sobre o emprego. O impacto é negativo do COVID, pero non é significativo, é dicir, que hai moita heteroxeneidade nos datos, non? Chamamos a atención, porque mellor para os que son menos de empresa lle gustará máis a parte da explicación de que pasou coa poboación. Chamamos a atención que se analizas a regresión da retención de población no rural, manteñen máis población as zonas rurais canto máis lonxana aos espazos urbanos, canto menor densidade, canto máis maior a poboación residente e canto maior a poboación de inmigrante. Ou dito de outra maneira, que me se entende mellor, os residentes de zonas periurbanas, as máis próximas, e con máis población e máis xoven, é a que tende a facer máis mobilidade ás zonas urbanas. Entón, o resultado hasta pode parecer incluso contraintuitivo, pero así, se tes moita población xa residindo bella, pois é a población bella que non se move pasar as urbanas. E chamou tamén a atención ao tema dos inmigrantes, que a mí, ou aquí non sei como vedes vos, pero a mí me é indicativo de que o inmigrante, cando ven, si ven traballar a Coruña, ven a Coruña, pero se ven traballar a Curtis, reside en Curtis. Porque sí que esa relación posible, aparte significativa, canto maior porcentaxe de inmigración, maior retención de población deses concellos. Con respecto á retención a universidade, non terá que ver tamén a política esta de... Claro, nas zonas urbanas había moita máis restricción para estar nos pisos, pero houve moita xente que se desplazou a áreas máis rurais, porque claro, aí tiñas, entre comillas, máis libertade de movimento.
Digo, porque eu como membro da Protección Civil sí que vin eso na esa época. Pero fala máis de en concreto de inmigración ou en xeral? Non, en xeral. Vin moito eso, moito xente que estaba en pleno Caldas que íbase a zonas rurais, pois claro, tiña máis libertad, tiña leira, tiña non sei que, podíase mover moito máis, ou... Sí, eu creo que algo deso ten que haber, de feito, que é o máis chamativo, cando antes de ver os datos, te imaginabas no 20 hai unha recuperación e no 21 o rural volve outra vez para baixo, e non, hai incluso máis no 21, dicir, a partir do sordo COVID, moita xente que dixe, mira, vivese mellor, falamos antes da calidad de vida no rural, o primeiro houve xente que descubriu a calidad de vida no rural no 21, e dixo, mira, pois se volve a vir, ou se volve a haber unha restricción, estou mellor onde teño espazo. Todo o de retención non fai referencia aos cambios na residencia da poboación. No, quer dizer, estaba dicindo dos que residen no rural, realmente, cantos se moven diariamente por razóns de traballo, coa telefonía móvil, pode ser de estudos, a outro lugar. E o que sai, efectivamente, sai nos resultados de prevención, xa nos co da COVID, aumenta a retención, o de mobilidade, decía, non le chaman eso mobilidade porque a non mobilidade, senón con retención, eso aumenta, o que poste aí é bastante lógico, e depois que no 2021 non cambiara sustancialmente, basicamente o que sai que non cambia sustancialmente, aumenta un pouco, pero o da media, isto tamén é unha cosa cando vos andar as notas, que realmente aquí o relevante para medir a mobilidade, a media é un indicador, pero tú podrías ter nunha zona de mobilidade un valor 100, que quer dizer que ninguén saiu, pero en termos, ese é o neto. Podría ser que o único que está dicindo é que os presos de saída e de entrada se equilibraron. Claro, que hai que... E o que nos sae eu non me parece tan raro, porque isto non é o nivel, este é o nivel, non é en canto vario. Porque, basicamente, a xente que non se move diariamente é bella. E eu creo que iso é a variable clave aí, porque a estrutura prioridade está moi ligada a distancias centros urbanos e a densidade baixa de poboación. E o único que non me encaixa é o dos inmigrantes, pero pode ser que sí, porque iso a nivel español, entón tú ten en conta que nas áreas rurais a migración está moi vinculada coa produción agraria, entón aí a mobilidade é máis dificultosa. E o tema de... Pero o resto é idade, o resto é un fenómeno claro de unha variable que ten unha covarianza, que xa estudo económicamente. Entón non é para nada sorprendente. Claro, tú moitas veces pensas na mobilidade vinculada a unha motivación laboral, pero que non é só a motivación laboral. E esa motivación non laboral se concentra nos estratos de poboación máis nova. E a laboral tamén dentro da... A xente que menos se move a xente de idade por propias condicións e porque tampouco ten motivación, excepto ir ao médico ou ir que unha movilidade a curta distancia. E que iso é unha das cousas que estamos tratando de estudiar na tese esta que estamos protocolizando para persoas de maiores de 65 anos que consideran eles servicios que engloban moito total, servicios esenciais, tanto públicos como privados, para non moverse no ámbito rural. É dicir, que servicios principais tienen que haber para sujetar a esa población no ámbito rural. E despois, que se sean capaces a población tamén de atraer os centros servicios a outra población. E por iso me caes que vos aí tedes. Porque ten conta que esa xente que se metan nunha residencia, dicir, prefiren vivir onde viviron sempre que no rural. Sempre que teñan compañía. Sí. Pero isto xa non é de investigación académica, xa de persoal. Sí, non, que dices un pouco. Sí. O problema o da xente de idade avanzada que este na casa, evidentemente, a solución ideal. Con certo apoio aos servicios públicos, entón hai que invertir en servicios públicos. Perfecto. Aí temos un burato no da o que o atención social a domicilio, temos un burato de dotación, de condición laboral e de todo. Pero aínda que teñas iso,
O problema é o tecido de relacións sociais. E cando deixa de haber un tecido mínimo de relacións sociais, eso non dá suplido ao Estado. O Estado, no sentido amplio, o sector público. Porque a menos que teñas unha persoa 24 horas. Non se me estou explicando. Sí. Cada vez vai ir a máis. E é un problema de... Pero ao menos que se fomente fenómenos de, como se chaman, co-living, entre que me chame así da xente maior, e que entre varias persoas decidan vivir na mesma... De feito, hai probas piloto, creo que en Euskadi hai alguna... De urbanitas ilustrados. No. Incluso de xente de... En Euskadi hai unha que é un pobo que é todo de xente maior, é dicir, que axúdase uns a outros, é dicir, conviven xuntos. Cada vez máis... Hai modelos, non sei se vistes, fai un ano era bastante rebombio con isto, pois porque houve un grupo de familias que se organizaron para cuidar colectivamente aos seus maiores e entraron os servicios sociais. Porque estaban exercendo unha actividade ilegal, que iso é tremendo. Sería unha posibilidad de solución. Pero o problema de fondo... Pero... Perdón, estamos... No, pero sabes dixe que o modelo 1 era o que os máis vos iba a interesar, os 2 ou 3 que son máis de empresarial, entón o debate abriuse co primeiro. Do segundo e do terceiro, comento así moi breve, o segundo que facemos é unha regresión para cada unha das 20 industrias, e o terceiro de Robustness é unha regresión global, pero traballamos para cada hipótese que queremos testar cunha variable DUMI local, digital ou no adjustment, non? Entón, eu creo que cando faz a regresión, 20.000 regresións, estaba discutindo aí que ainda estaba entanada, discutindo ali con Vic, estás aquí para contar a película, era complicado, hai tanta casuística e que tal, pero logo cando diga, a ver, vamos a fixe unha tabla de resumir os... O sea, non vou poñer a regresión completa, a resumir os resultados, os que teríamos aquí como industrias locais, vale, cunha cruz serían o core, e con 2 cruces, se non recordo mal, ou creo que ao revés, con 2 cruces o core e cunha cruzas por Robustness, as que definimos como digitais, ICT, financeiras, etc., e as que dicimos como non asustables, transporte, servizos profesionais. E logo, nesta diapositiva e nesta segunda, a terceira hipótese, aquí están resumidas as hipóteses relacionadas co COVID, e na seguinte que comento agora, as hipóteses relacionadas con retención de población, pois en verde son todos os resultados que salen positivos ás hipóteses formuladas. Entón, e en amarelo serían as que a hipótese 2 neste modelo non se ve nada claro, porque os resultados serían favorables a hipótese pero non estadísticamente significativos. Un terceiro modelo onde se agregas toda a información sí que tamén se ven resultados favorables. Entón, en resumidas contas, sobre que o impacto foi negativo, claro, aquí só estamos analizando as empresas que operan en entornos rurais, non estamos dicindo nin que fora peor nin mellor que nas áreas urbanas, pero que está claro que o COVID pois tirou os ingresos e o emprego claramente de inmobiliaria e hostelería. Claro, sí, lógico. E o emprego do non tanto a mellor o retail, precisamente, os supermercados, etc., hai que seguir comendo e non cae o nivel de supermercados, transporte e demais seguiron de ingresos, pero vamos, que claramente. E en cambio, pois non se notan impacto negativo no robo. Aí pode haber tamén todas as axudas que hubo a emprego e o feito de que hospitality real estate se nota a caída de ingresos, pero en general hai tamén asustes de emprego e de outros costes, pois a nivel de rentabilidade dos negocios e de productividade non hai resultados significativos. Sobre a digitalización, neste modelo salen todos os resultados na liña do esperado, pero ningún deles significativo, nin en TIC, nin en servicios profesionais. O único que sale así significativo, que debe ser este de aquí, en la que non estaba na hipótese formulada inicialmente, é que si melloraría a productividade das empresas máis tecnolóxicas que operan en entornos rurais. É dicir, aquí sí que son en relación ás que non teñen tanto componente digital, non, dentro do rural. E as que non teñen capacidade de asustar emprego, porque depende moito da relación cara a cara, ou porque hai moito nivel de autoemprego, polo que tamén trazamos da información da Seguridade Social. En transporte, servizos profesionales, artes, outros servizos, sí que hubo unha caída forte de productividade, é dicir, moita máis caída de ingresos que de emprego. Neses, é dicir, unha menor capacidade efectivamente de asustar os niveis de emprego á actividade, non?
E en canto ao impacto nas áreas rurales que conseguiron manter máis poboación debido a estas restriccións de mobilidade, o impacto foi positivo nas inmobiliarias, tanto en términos de todo que ten inmobiliaria, chama inmobiliaria, todo que tenga que ver coa construcción rural, non? En términos de maiores ingresos que o resto de industrias e maior emprego por cada punto ou por cada 10 puntos de mobilidade retenida nesa área rural. O mesmo coa hostelería, a min este é o caso que me parece me resulta máis chamativo. A hostelería mellora o emprego, non os ingresos, e isto redunda na único caso contrario á hipótese, e é que os bares, restaurantes perderon beneficio, vale, naquelas zonas onde habería máis residentes. E isto, a interpretación que lle dou é cando se empeza a abrir, temos que volvernos ao ano 2021, cando empezamos outra vez a abrir a actividade, a xente o último xito onde quería entrar, ou entrabas con mascarilla, outra eran os bares. Intúo, eles reabren, pero non teñen a recuperación de ingresos prevista, porque hai recuperación de emprego, non hai recuperación de ingresos, e o que hai unha caída nese sector en concreto. Volvemos a falar, a nivel de España, aquí tamén pode haber moita variabilidade, pero é un resultado tamén significativo, é dicir, ao 5%. E outros resultados positivos, pois, se aprecian nos sectores de utilities, distribución minorista, automoción. Vale, e para temas de robustness, xa brevio, fixemos ese outro modelo onde facemos a regresión a nivel global, pero introducindo distintas variables DUMI, pues, para testar o impacto local. Redúndase nos resultados positivos que vimos, tanto o impacto negativo do COVID e o impacto positivo de aquelas zonas rurales que conseguiron reter máis población. E cando facemos esta regresión a nivel máis global para o digital, aquí sí se aparecen algún resultado, algunha evidencia dese impacto positivo, ou seja, menos negativo, naqueles sectores que se teñen acceso á digitalización, algo que non salía por aquí, ou que salía non significativo, na liña do esperado, pero non significativo. Cando faz unha única regresión a nivel global sí que se ve. E o mesmo, bueno, xa non me lío, máis temas de robustness, ou de cambiar tamén o indicador dos datos do INE. É dicir, isto tamén che pide para publicar ben, que non fagas un único regresión con un único resultado, distintas metodoloxías, distintos datos, e sale todo bastante robusto. Entón, resultados: a retención de población mitigou o impacto negativo nas zonas rurais, o resultado negativo das empresas que operan, microempresas que operan en áreas rurais. Impactou moi negativamente o ano 2020 nas empresas máis orientadas á demanda local das zonas rurais, inmobiliaria e bares, restaurantes, pero son tamén naquelas zonas rurais de España onde era maior ou a retención, ou foi maior a retención como consecuencia destas restriccións de mobilidade, as que menos sufriron dentro desas industrias de inmobiliaria, hostelería, etc., as que menos sufriron ese impacto. Sí, que non aparecemos casi resultados, o que mencionaba antes sobre a rentabilidade dos negocios. Ao final, en certa medida, se pudo moitas veces asustar emprego e a caída da actividade, e aquelas que non podían asustalo son as que efectivamente se comprueba, transporte, etc., unha maior caída de productividade. E a digitalización, aquí o menciono como resultado positivo, que, repito, aparece solo nese último modelo. Bueno, a contribución o mencionei antes. Eu creo que o de afinar tanto o nivel de detalle permite, de feito se veía con comparación co primeiro modelo, onde non se veía nada, e cando as afinas moito máis a nivel microempresa en zonas rurais salen resultados, bueno, no noso caso, a maior parte deles en liña do esperado. Entonces, consecuencias para as políticas públicas. Primeiro, na liña da lógica que discutíamos ao principio, job versus people, pois naquelas industrias que dependen da demanda local, sostener este tipo de servizos nas zonas rurais son necesarios para manter tamén esa actividade e esa población. A digitalización como unha das alternativas tamén en zonas rurais para que podan sobrevivir moitas destas actividades privadas, e tamén ser conscientes daquelas actividades onde a capacidade de asustar niveis de emprego entre ciclos económicos e sobre todo en entornos rurais, pois, ou requiren políticas específicas ou algún tipo tamén de axudas.
Limitacións, bueno, moi macro a nivel de España, co cual tampouco se pode generalizar por territorios, e viceversa, que é un caso solo español. De feito, isto a Vic se abrían os ollos, porque dicía isto en Canadá non o podo facer, e aquí xa digo que foi un pouco chiripa de que empezara hoy con esta cuestión experimental xusto 3 meses antes de que pasara o COVID. Entón, donde houbera posibilidades, o tema de cross-country compensacións entre países estaría moi ben, e xa, para min, sempre cando quero levar isto fora do espazo español me costa, porque non temos acceso a información financeira, por lo menos aquí, o consorcio das tres universidades galegas temos AVI, e o que hai. Está limitado, además. Sí, non? No, supuestamente está, pero non temos. No, supuestamente estarías Portugal, que para mí xa me conformaría con eso, para fastidiar a Eurorregión, e non. No, ni de coña. No. Intervíes sistema de balances ibérico. Sí, pero... E ali pon Portugal e pinchas e non, o sea, non o pagamos. O problema é, e non sei con quen hai que falar, que te moves máis para aí arriba, me diré que falar. Está por aquí o lugar da CIU. Porque a mí, xa te digo, solo poder aplicar isto na Eurorregión, a mí xa me parece igual que, por suficiente. exemplo, tamén igual o das restriccións de baixada, que se supón que para algún estudo que tens que fazer así grande, joder, que tens que estar baixando 6.000 e pico cada semana ou unha cosa así, dicir, unha... O sea, eso hai que darlle unha volta porque, joder, se nos dedicamos precisamente a esto, e precisamente cada vez dependemos máis dos datos, os datos teñen que estar... Bueno, pois vou facer de host, se tenéis alguna pregunta, se non fago de host, de que eu animo a que nos besamos máis frecuentemente e saber o que... Porque estamos indo a distancia a Canadá, a congresos a non sei onde, e logo non sabemos o que estamos facendo, e a mí me parece interesantísimo. Interesantísimo. O sea que animarnos a participar máis, aos que somos do Tispapios, que non. Estáis todos invitados a traer ideas.